Perdín o control desta situación. Bueno, moitísimas gracias, por favor. Perdín o control, perdín a razón. Agora xa non hai quen me pare. Quen me dera estar máis arriba lá. Quen me dera subir. ¡Queremos bailar, capitán! Pois eu creo que independentemente cada unha de nós de sitios distintos. O sea, eu veño máis dunha asociación cultural e ti ves pois, doutro sitio distinto. ¿No? O amor pola música tradicional, sí, casi desde pequeno aprendi música tradicional con Mini. Entón era tamén unha fonte, como as cantareiras as que tanto se lle recollía, era como fonte de transmisión e de información. Un pouco as dúas cousas. Entón, desde pequena, vinculada con ese mundo, igual que a ti. Sí, eu era máis os gaiteiros pois, da Fonsagrada ou bailadores, máis que igual cantareiras, pero sempre aprendendo deles e reproducindo un pouco o que eles nos deixaron. Sí, eu diría que no grupo hai un pouco de todo. Hai xente que ven das asociacións culturais, outra que os pais ou as nais están vinculados con música tradicional ou ben porque son gaiteiros, sí. No caso de Manu e Tomé, ou ben porque son enamorados profundos da música tradicional e porque as súas aboas eran cantareiras, ou as súas veciñas, ou as súas bisaboas. Ou bailadoras. Sí. E incluso algúns que, bueno, a oportunidade de conocer a esas cantareiras. Xa. Precisamente. Que igual nos escoitamos en recollidas agora, pero que eles escoitaron en directo. Pois todo. O sea, de Ninjures non existiría se non chega a ser por elas. O sea, claramente hai unha influencia que utilizamos moitísimo e que vamos a ela para buscar inspiración e aparte que non sei, como que, non sei se tú tes esa sensación, pero como que a generación de nosos pais e así sí que, no meu caso, por exemplo, como que me anotou a baile, que me anotou a gaita, pero eles non tiñan ese achego, o sea, ese achegamento. Sí que había xente que se dedicou a recollerlles e todo, e gracias a eso foi como que agora que nos temos ese interés, temos donde atopar esa fonte de información que senón non existiría. É que temos tanto donde buscar, aparte temos repositorios online, temos xente que nos conta, hai grabacións que sei, no mesmo WhatsApp, ou hai a túa avó que recorda algo, entón ti partes deso para facer unha canción, é dicir, é o que dicías ti, é a fonte de inspiración de moitos dos temas que nos tocamos ou que nos compoñemos, e iso non podería ser así se non fora por elas, e por todo o que tocaron, e transmitiron e mantiveron durante tantos anos. E é o que tamén nos dá un pouco sentilas como propias e orgullo tamén de que estén aí. É que te une as cancións de outra forma, que isto temos lo contado moitas veces. Ti conectas cunha canción polo motivo que sexa, pero de repente saber que esa mesma melodía ou letra podría estar cantando un antepasado teu, é como que de repente tes un vínculo con iso que é moi complicado de ter de outra forma. Totalmente. E aparte deso sumase tamén o idioma, poder ter esa información tan valiosa no noso idioma e nosa, pois é como unha riqueza enorme. Total. Que aproveitamos todo o que podemos. Todo. Algúns deses grupos son, os integrantes son pais ou nais nosos. Xusto. De feito, cando se formou de Ninjures, que eu me enterei dese parentesco familiar, e eu recordaba que meu pai grabábame moitos vídeos de pequena, e neses vídeos algo eu, nun sofá ou nun tal, e sonando de fondo os discos de Milladoiro, de Fuxan, de tal, e digo, jolín, que curioso que agora poida, primeiro, conocer esa xente, segundo, ter esa referencia tan directa e seguir aprendendo deles é increíble, poder tocar con eles incluso. É que son referentes absolutos, calquera deles. Fai pouco poder estar tocando nun concerto noso, versionando a Berregueto e estar tocando con eles, é que xente que escoitamos tantas veces, que replicamos tal vez de alguna forma, porque a xente que nos mirábamos e que nos queríamos ser como eles, e de repente estar tocando con eles, con Guille, con Anxo, Guadi tamén por ali. E que emocionan, eu non sei se te acordas do concerto que dera a Fuxan, bueno, un par de temas,
no vello cárcere, Sí. que eu estaba de público e chorando, e digo, jolín. É que eu recordo, eu tocaba con eles nese Sí, concerto, ese día. e recordo que estaba a miña nai no público. Eu dixenlle a miña nai, jolín, emocioneime moito tocando, que bueno, cando cantas, pois tes unha sensación distinta, pero tocando violín a mí non me pasa tanto eso de poñerme, Dios, que me costa. E recordo que me caían así as lágrimas e miña nai non entendía, digo, dime, claro, que as letras e todo, ti como que non conectas tanto, digo, é que non entendes. É que sí que conecto, aínda que eu non vivira iso, Total. eu sinto unha letra de Fuxen como se eu estivera ali, sabes? Entón son grupos Sí, que de non ser por eles, bueno, como a sempre, que sin referentes non somos naide. desde Entón, logo, totalmente. E siguen sendo clara inspiración, polo menos no proxecto noso de Ninjures. Utilizamos moito, pois, cousas que aprendemos deles. Pois hoxe en día, a verdade é que non sei se é porque estamos dentro, pero ou temos a suerte de estar aí un pouco conectados, pero hai un montón de grupos que están petando e que son uns proxectos chulísimos. é que beben de raíz, Pero innovadores. moitos. Non sabemos, é que isto falámoslo moitas veces, está de moda. Non entendido como algo negativo, desde logo, pero sí que hai moito máis interese, quizáis agora, pola música de raíz ou tradicional, moita máis da que había fai uns anos. Bueno, hai moitos fenómenos aí que se poden estudar. Desde logo, nós o que vemos máis cerca é o fenómeno Tanxugueiras. Total. Pero bueno, sí que é certo que últimamente, nos últimos anos, máis recentemente, o tema de volver á raíz, de volver ao propio, está extendido, tamén falábamos o outro día, en todo o mundo, no? Como que hai moitos artistas a nivel mundial, super arriba, que precisamente volven aí, volven ás raíces e intentan sacar un pouco eso, e aquí pois tamén se está dando un pouco ese fenómeno. Sí, é que xa non é a nivel galego, que é iso. Rosalía, Bad Bunny, Zetangana, son proxectos que volven a súa raíz o máis tradicional de onde eles sexan e que reivindican e que con moito orgullo fan temas que son super mainstream, precisamente porque consiguen afianzarse nun sitio e a xente, incluso dos que non somos de aí, nos identificamos porque vemos o problema que hai co turismo en Puerto Rico, vemos cada letra de Rosalía, todo o que fala, entón está de moda a raíz e o sentirse como eso, enraizado a un sitio e eso é algo moi positivo. Sí, e aquí agora, pois eso, hai un montón de grupos que lle están dando unha volta ao tradicional, que o están levando ao seu sitio onde les queren, que sei, Mondra, Fillas, bueno, Tanxugueiras, xa dixeches antes, non sei, Camaño Meixeiras, xa un montón deles. Sobre todo, eu creo que nos une ca lingua, que tamén é algo guai, que non só se fai tamén música tradi, sino que hai outros estilos de música que están tirando polo galego, que tamén é algo moi importante e que ojalá siga moito pa diante. Total, é que non, o sea, música en galego non ten por que ser música tradicional. Justo. Hai música rock en galego, hai música pop en galego, hai reggae en galego. Eu creo que agora estamos nun momento como de moita calidad musical e super exportable. De feito, estáse vendo que cada vez máis festivais abren como as portas ou dan esa oportunidade a grupos como nos está pasando a nós, porque estamos vinculados coa tradición, pero de repente estamos tocando nun FIP de Vilalba, que era puro indie fai uns anos, indie español, aínda que foran artistas galegos, e de repente estamos tocando aí. Eu creo que se está valorando cada vez máis pois o noso, bueno, que sexa de aquí, que sexa feito con cariño, dá igual o estilo que decíamos agora, pero desde logo eso, eu creo que o idioma, a pesar de que a veces haxa datos que nos baixan a moral moito, pero eu creo que é o máis nos une. Sí, é que é un pouco contraproducente, que o falamos moitas veces, que non se explica como pode estar medrando tanto o panorama musical galego cando a lingua está en declive e con os datos de predicción de futuro bastante pouco prometedores. Entón é como unha ola que surfeamos, pero non entendemos, o sea, moi ben a que se debe, pero está pasando que a música en galego é de moita calidade, que hai moita xente que se está motivando de ver un pouco esta onda que está pasando e entón aparecen grupos e aparecen novas propostas e que todas, o sea, teñen a súa parte interesante e que teñen a súa cabida e que nos gustan moito. Aparte de nós tocar, nós imos a moitísimos concertos. O
O sea, non somos fans de todos os que acabamos de decir. A ver si se consigue que a través da música o galego Xa, volva reviva. outra vez. A ver si podemos facer algo, Empezaba a tocar. Isto está sendo unha noite espectacular.